Saúdos, que tal como están? Preocupación nas filas socialistas polo peche de camas no Hospital Clínico de Santiago este verán. Como ven sendo habitual no mes de xuño, o voceiro Paco Reyes denunciou o recorte de recursos que sufre na época estival o Chus. Segundo dixo, este peche de camas, pese a ser menor que o ano anterior, vai perxudicar as listas de agarda. O Complexo Hospitalario Universitario de Santiago pechará para este verán 140 camas, bastantes menos que o ano pasado, cando quedaron inutilizadas 250. Así as cousas, o PSOE pregúntase se cambiou algo para que dende os Sergas decidiran esta reducción. Por lo tanto, cando nos o ano pasado decíamos que en unha barbaridade pechar 250 camas no Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, e se nos decía que estábamos alarmando a poboación, pois o certo é que este peche deste ano nos dá absolutamente razón. Porque, claro, que aconteceu dun ano para outro que o ano pasado non se puidera contratar xente para atender esas 110 camas. E este ano, sí. Diminuir o número de camas pechadas é positivo, pero aínda así segue a ser perxudicial para as persoas en lista de agarda. O peche das 140 camas, insisto, aunque son 110 menos que o ano pasado, son prácticamente o mesmo que pechar durante o verán todo o Hospital de Ribeira e prácticamente todo o Hospital de Cee. Esa é a realidade para que a xente teña unha imaxe. Que vai supoñer estas 140 camas pechadas durante este verán? Pois que se non estiveran pechadas, se podería atender cirúrxicamente a 1085 doentes durante estes meses de verano, que significa prácticamente o 20% da lista de espera cirúrxica actual. O PSOE compostelán pide unha vez máis que se dote o complexo hospitalario do persoal suficiente e que se pechen o menor número de camas posible. Alóngase aínda máis a adxudicación da xestión dos centros socioculturais. Tras estar un ano sen contrato, agora o concurso está paralizado por un recurso da empresa que presta o servizo. Un imprevisto que o alcalde agarda non alongue máis aínda os prazos de adxudicación. Un extremo do que dubida o BNG, que teme que o servizo non estea contratado de cara ao inicio do vindeiro curso. Son determinadas opcións que teñen as empresas diante dos procesos e o que hai que respostalo. Nos entendemos que non vai ter incidencia. Sorprende que a empresa que está xestionando actualmente os centros e na situación na que estivo xestionando os centros, porque están reparados dende que nos entramos na legislatura, presente o recurso, pero eu aí son respetuoso. O que vai acontecer agora é que ese recurso paraliza o proceso até que se resolva, pero que ese non é o problema. O problema é que este concurso público, como o BNG xa dixo no seu día, pois é un concurso que se ten que publicar no Diario de Comunidades Europeas porque sobrepasa o millón de euros de importe, 4 millóns de euros para o conxunto do contrato e, polo tanto, pois, a tramitación vai ser mínimo 4 ou 5 meses. O que quere dicir é que tampouco se empezará o novo curso en setembro con este problema solucionado. E coincidindo ca celebración hoxe do Día Mundial do Medio Ambiente, o BNG iniciou unha campaña de denuncias sobre o vertedoiro de Miramontes na Grixoa. Os nacionalistas estiveron acompañados de membros da plataforma veciñal que ven de crearse contra a situación deste vertedoiro. Regatos, entroitas, fortes cheiros e multitude de camións deixando lixo é o día a día dos veciños da Grixoa que están a sufrir a situación do vertedoiro de Miramontes. Unha situación que o BNG ten claro que é irregular. Residuos que poden pasar por cuestións como amianto, como hidrocarburos, como alquitráns, como outro tipo de residuos que estes sí que son altamente contaminantes. Desde o punto de vista do BNG e desde o punto de vista dos veciños e veciñas de Grixoa, o que existe unha grave preocupación a respecto de que se estean a incumplir pois os parámetros que marca a normativa vixente en materia de protección ambiental. A plataforma conseguiu preto de 200 sinaturas e que cada vez hai máis concienciación entre os veciños da parroquia da perigosidade do vertedoiro. E ver como está de malo aquilo e como cheira. Pois entonces empezouse a concienciar a xente. Neste momento xa temos máis de 200 firmas de xente que é comprometida co tema. O BNG continuará con esta campaña de concienciación que vai da man das distintas iniciativas políticas que levarán o Pleno do Concello, o Parlamento Galego e mesmo a Comisión Europea. Imos ao Salón de Plenos porque esta mañá celebrouse unha sesión moi especial e que unha vintena de nenos do Colexio Compañía de María fixeron un minucioso cuestionario ao Goberno e á Corporación.
Con moitas risas e cun ambiente distendido, lonxe doutras sesións, hoxe celebrouse un pleno infantil. A sesión extraordinaria estivo protagonizada por unha vintena de rapaces de terceiro de primaria do Colexio Compañía de María que preguntaron ao alcalde e a outros membros da corporación como é o día a día no concello. Entre as cuestións que interesaron aos rapaces houbo temas relacionados co funcionamento do pleno, co traballo diario do goberno e da oposición e de como se resolven os problemas da cidade como as fochancas. Chámame Siro. Como se organizan no día a día? Porque supoño pois quen está gobernando, pois a súa axenda é máis a do alcalde, pois é de ou ten que ser de 24 horas dispoñible sempre por a veciñanza. Non é máis sinxelo porque en sí a nosa labor é de fiscalizar o que fan ben ou o que fan mal, máis ben o que fan mal, non? Santiago contará cun servizo de emprendemento colaborativo e de busca de emprego colaborativo. Trátase da medida estrela do programa Compostela Móvese, que inclúe un catálogo de empresas de economía social ou unha liña de axudas para empresas de recente creación. Co obxectivo de impulsar un novo modelo económico, o Concello reforzará o programa Compostela Móvese. Unha das medidas máis importantes será a creación dunha oficina de emprego colaborativo e un servizo de emprendemento relacionado ca economía social. Sempre centrados en encontrar un modelo de desenvolvemento económico que non só atenda ás cifras económicas e macroeconómicas, sino que este centrado nas persoas, nas posibilidades de desenvolvemento e nas capacidades das persoas. Por iso, este servizo de emprendemento colaborativo e o servizo de busca de emprego colaborativo busca por en valor, fomentar, apoiar e poñer en cooperación e colaboración, en conexión sinérxica, as persoas que buscan emprego ou que teñen un proxecto de emprendemento que desenvolver. Sacarase adiante unha liña de axudas na que primarán as cooperativas con subvencións de ata 5.000 euros. Organizaránse ademais xornadas de economía social ou almorzos para chegar experiencias de cooperativas. Por último, editouse un catálogo de entidades de economía social para coñecer a situación desta fórmula empresarial. Son 60 firmas as que existen en Santiago, a metade creadas nos últimos 5 anos. O Colexio de Podólogos de Galicia cumpre 20 anos e vén de festexalo cun acto conmemorativo e unha cea de gala no Hotel Monumento San Francisco. No evento quíxose destacar a traxectoria dunha profesión xove pero con gran calado. Co presentador da TVG Terio Carrera como mestre de cerimonias, o Hotel Monumento San Francisco reuniu arredor de 60 convidados para festexar os 20 anos do Colexio de Podólogos de Galicia. O acto, celebrado baixo o lema 20 anos camiñando, foi inaugurado polo presidente da entidade, Borja Pérez, que quixo destacar a traxectoria xove desta profesión, pero que xa goza de gran calado, dixo, grazas ao labor dos colexiados que coa súa aportación individual ensalzaron a podoloxía. Nesta liña deixou clara a esencia sanitaria desta disciplina con vocación de servizo á sociedade para que os pacientes teñan a mellor asistencia. A Asociación Católica Enlázate por la Justicia, formada por 5 ONGs da Igrexa, ven de pôr en marcha a campaña Si cuidas el planeta, combates la pobreza. A idea do proxecto é concienciar os cidadáns da necesidade de cambiar os patróns de consumo que están afectando o medio ambiente. Dende o ano 2012, Cáritas, Confer, Justicia e Paz, Manos Unidas e Redes, todas elas entidades religiosas, veñen sumando esforzos para dar voz ás persoas máis necesitadas. Enlázate por la Justicia é o froito desta unión e aproveitando que hoxe é o Día Mundial do Medio Ambiente, quixeron pôr en marcha unha campaña destinada a concienciarnos da necesidade de cambiar os nosos patróns de consumo. Somos conscientes de, como nos recuerda el Papa, que no modelo distributivo actual hai unha minoría que nos creemos co dereito de consumir todo o que hai no planeta, mentras outros están aí quedándose no camiño, non? Na nosa sociedade, como di el tamén, de descarte, onde as cousas que non valen se tiran, e aquí non solamente son cousas, sino que son seres vivos, sobre todo persoas vulnerables. Cuanto máis pobres, máis les afecta esta situación, non? Algúns dos efectos do cambio climático, indicaba Francisco Díaz Fierros, catedrático da USC, son as secas que están afectando precisamente os países máis empobrecidos, a acidificación dos océanos e o incremento do nivel do mar. En definitiva, mar e terra estánse vendo afectados polo incremento da temperatura e por iso, dende Enlázate por la Justicia, proxectarán mañá en a Fundación da Rúa do Vilar o documental Antes que sea tarde, producido por Martin Scorsese e Leonardo DiCaprio. Será ás 7:30 da tarde e a entrada será libre.
Imos á Praza da Quintana porque o venres abriu as súas portas a SELIC, a Semana do Libro de Compostela, un espazo centrado na literatura deseñado para o desfrute de toda a familia. O pasado venres abría as súas portas metafóricas, xa que está ubicada na Praza da Quintana a SELIC, primeira Semana do Libro de Compostela. Esta iniciativa, desenvolvida polo Concello de Santiago en colaboración cas editoras e librarías locais, intenta amosar o potencial editorial e literario na nosa cidade. A SELIC comezou apostando polo seguro, a presentación da reedición por parte de Galaxia do Enigma de Embibicus, o clásico xuvenil de Xosé Antón Perozo. Que é un libro, xa casi mítico, histórico na literatura infantil e juvenil de Galicia, que é o Enigma de Embibicus, un libro que este ano cumple, unha historia que este ano cumple 25 anos ininterrumpidos nas librerías e nos colexios, hasta o extremo de que veñen rapaces hoxe aquí a tal, que o leeron estes días, este ano, e veñen autores que o leeron hai 20, 24 anos, 18, 19... Con máis de 100.000 exemplares vendidos, o Enigma de Embibicus chega cunha nova edición revisada, aínda que esta famosa novela sufriu algunha coutra modificación dende a súa aparición. Hai unha variación entre a edición en galego e a primeira edición en galego e a primeira edición en castelán, hai unha variación no final. Porque cando iba por la cuarta ou quinta edición en galego, os rapaces me decían, pero ao final os pais, e entón cometín, a salvaxada de, para a edición en castelán, cambiar o final, e funcionou moi ben, e de feito logo, non sei se na novena ou non sei cuál das outras edición, tamén cambiei o final respecto, matices do final, vamos. Mañá martes a SELIC contará, entre outras moitas actividades, ca presenza de dúas Marías, Canosa e Reimóndez. A primeira falará de Cando cae a luz e a segunda de Corredora. Será ás 8 da tarde. Proxecto Surima é o nome dunha iniciativa posta en marcha pola Confederación Don Bosco e a Comisión Nacional de Oratorios e Centros Xuvenís Salesianos de España. O obxectivo é axudar a cubrir as necesidades dos nenos sirios e para iso teñen preparadas varias actividades solidarias. A Confederación Don Bosco e a Comisión Nacional de Oratorios e Centros Xuvenís Salesianos de España veñen de pôr en marcha o proxecto Surilla. O obxectivo é realizar diversas accións de sensibilización, apoio e captación de fondos para axudar a cubrir as necesidades dos centros xuvenís salesianos de Siria. As necesidades son as necesidades que provocan a guerra, que sobre todo son temas de alimentos, mediciñas, roupa, o que sería, o básico, non? Pero tamén queremos chegar un pouquiño máis alá, porque pensamos e queremos que os nenos e nenas de Siria tamén podan xogar, tamén podan estudiar, entón queremos intentar cubrir, ademais das necesidades básicas, un pouco máis. Dentro do proxecto Surilla organizarás este domingo unha carreira solidaria para apoiar os nenos sirios. A carreira desenvolverase na Rúa de San Pedro e hai ata o venres para anotarse. Está aberta dende a categoría de pitufos, que son 3 anos, ata baixo, quero dicir, poden vir nenos no colo dos pais, en carricoche, ata os 99. A facemos este domingo, día 11 de xuño, empezaría as categorías superiores ás 10 da mañán, son 5 kilómetros para a carreira absoluta e polo barrio de San Pedro. Ademais, tamén prepararon unha caixa de doces solidarios que se poderán mercar por 2,5 euros no propio Centro Xuvenil Don Bosco de Santiago ou a través da páxina web. Toca xa repasar a predicción meteorolóxica para os vindeiros 3 días. Toda a información do tempo grazas a Meteo Galicia. O martes Galicia irá quedando progresivamente baixo a influencia das altas presións. Deste xeito teremos unha mañá de ceos anubrados que logo irán quedando despexados ao longo do día. As temperaturas van subir, sobre todo nas mínimas, e o vento soprará frouxo do noroeste. O mércores agárdanse bancos de néboas matinais en zonas do interior, que darán paso a ceos pouco anubrados en xeral. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas van ascender. Os ventos serán febles de dirección variable.
O xoves espérenos un día caracterizado polas nubes altas e xa cara a noite irán entrando nubes baixas e brétemas. As temperaturas mínimas van ter un moderado ascenso e as máximas non experimentarán cambios. O vento soprará frouxo de dirección variable en xeral. O martes en Compostela teremos ceos nubrados pola mañá e xa cara a tarde quedarán despexados. As temperaturas máximas subirán ata os 20 graus e as mínimas baixarán. O mércores o día estará soleado dende as primeiras horas. As temperaturas máximas subirán ata os 25 graus e as mínimas descenderán. O xoves o ceo albergará nubes altas pola mañá e xa cara a tarde os ceos estarán anubrados. As temperaturas máximas manteránse nos 25 graus e as mínimas subirán ata os 12. Imos rematando e facémolo co habitual repaso á xenda cultural na que temos algunhas recomendacións que facerlles para o seu tempo de lecer. Isto foi todo pola nosa parte, quedan agora ca información deportiva da man de Silvia Castiñeiras e o seu programa semanal Punta e Tacón. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.